A emigración galega é unha das páxinas máis conmovedoras e significativas da nosa historia. Centos de miles de galegos partiron en busca dun futuro mellor, deixando atrás as súas terras, as súas raíces e moitas veces a súa propia familia. Sen embargo, esa partida non foi un acto de fuga, senón de esperanza. A forza e a valentía daqueles homes e mulleres que cruzaron mares e continentes para construíren unha nova vida. É a que tamén nos define como pobo. A emigración galega foi, e segue a ser, unha vía de transmisión do noso espírito, da nosa cultura e, sobre todo, das nosas tradicións. Cada galego que regresaba traía consigo unha parte do mundo, pero tamén unha parte de Galicia que de algún xeito nunca deixou de levar consigo. Son moitos os que dende lonxe mantiveron viva a súa lingua, a súa música e, sobre todo, a nosa forma de ser. Hoxe queremos renderlle tributo a esas persoas que, sen saber o que lle deparaba o futuro, marcharon con valentía, soñando co regreso ou co benestar dos seus. E ao mesmo tempo, recordamos que Galicia tamén segue aberta ao mundo, unha terra que nunca deixa de acoller e que sempre segue sendo lar para quen chega e esperanza para quen loita por mellorar. Eu quero che tanto, terra do meu pai, quero as túas ribeiras que me fan lembrar os teus ollos tristes que fanme chorar. Un canto a Galicia, terra do meu pai, un canto a Galicia, miña terra nae. Ai, miñas fillas, este café xa non é o de antes. Pero polo menos quenta as nosas almas. Tes razón, nai. Boto de menos os faladeros na praza, o bolixe da xente, os nenos xogando. Aboa, eu apenas lembro eses tempos. É verdade que as rúas estaban cheas de xente? Ai, miña nena, que tempos aqueles! As rúas enchíanse de vida ao caer o sol. Os músicos tocaban as súas guitarras, as parellas bailaban e as historias, cantas historias se contaban. Historias que agora parecen do outro mundo. Aboa, e ti cantabas e bailabas tamén? Por suposto, o teu avó era un bailarín de primeira. El viraba e viraba ata que se mareaba. Naqueles tempos era moi feliz. Crees que volveremos vivir así, nai? Que a alegría volverá ás nosas rúas? Todo o seu tempo, filla. O importante é que agora esteamos xuntas. E con un café quente e unha boa historia para contar, sempre haberá esperanza. Eu quero máis que a esperanza. Eu quero poder construir un futuro sen medo e sen fame. Eu quero un futuro no que podamos sair ás rúas a bailar sen medo a que caia unha bomba. Ese é o espírito, Carmen. A esperanza é a semente, pero a acción é a que fai xerminar. As feridas da guerra son profundas e tardarán en sanar. Xuntas conseguiremos. Xuntas reconstruiremos o noso país, a nosa vida, a nosa felicidade. Aínda que non se poden esquecer todas as cousas. Que che ocorre, mamá? Lembraba o día que papá... Era unha noite moi oscura
e fría. Moito máis ca esta. O ceo estaba vermello debido ao lume. As bombas caían como choiva. A bisaboa estaba no soto. Nós aínda éramos só unhas mocitas. Temíamos abrazadas. Estábamos no soto da veciña cando caeu unha bomba moi preto de nós. Deixou todo cheo de pó, de moito pó. Buscámolo entre os feridos, entre os que xa non respiraban. E ali estaba ele, o home co que me casara hai 3 meses. Un 14 de abril no 1936, na igrexa de San Salvador de Coruxo, e atopeino, tendido no chan, preto dun árbore, que fora partido en dúas. Xa non había nada que facer. Maldita guerra que arruinou todo o que tiña, todo o que máis quería. Non o sabía. Síntoo moito. Xa pasou moito tempo, nai. Pero recordo daquel día o baleiro que deixou a súa ausencia. Iso nunca se esquece. O teu avó era un home bo, Carmen. O peor foi que eu non sabía de... A volta dun tempo empecé a sentirme mal, mareábame, non tiña apetito. A tua bisaboa berraba comigo e eu non era consciente de que no meu interior unha vida estaba a crecer e menos mal que todos dabanse conta menos. Bueno. Ele era un bo home, María. Loitaba por un mundo mellor, pola xustiza. Avoa, que facía el? Era mestre. Ensinaba aos nenos a ler, a escribir, a pensar para si mesmos. Un verdadeiro herói. Un heroe que xa non está. A guerra levouno. E como era el? Era alto, cos teus ollos, e sempre tiña un sorriso que podía iluminar calquera cuarto. Encantáballe cantar, tocar a guitarra. Non se preocupe, mãe. Eu estaría orgulloso de você. Tes razón, ele estaría orgulloso de nós. Eu nunca o esquecerei. Mira, mamá, que che parece? Outra lei máis para calarnos. Nunca poderán borrar a nosa historia. Xa, compréndote, pero temos que ser cuidadosas. Non podemos arriscarnos a que nos pase nada. Calarnos non é a solución. Temos que seguir loitando, aínda que sexa de maneira silenciosa. Xa, mamá, entendo a túa dor, pero temos que adaptarnos para sobrevivir. Adaptarnos? Eu nunca me adaptarei a vivir nun país no que non podo dicir o que penso. Chicas, por favor, non pelexedes. Ambas as dúas tedes razón. Tes razón, nai, pero é que non podo evitar que me ferva o sangue cando vexo que todos pisan o que loitamos. Enténdote, pero temos que pensar en nós e en aqueles que xa non están. Tes razón, filla. Temos que seguir adiante, xuntas. Sempre estaremos xuntas, verdade? Sempre. Alégrome moito de que María veña a dar a luz a casa. Ela sempre soubo que as súas raíces estaban aquí. Sí, aínda que a Argentina lle brindou unha nova oportunidade, o seu corazón sempre estivo en España. Recordo perfectamente o día que anunciou que marchaba. Foi un golpe duro, moi duro. Pero comprendemos
que buscaba un futuro mellor, lonxe das penurias da posguerra. Atopou traballo nunha fábrica téxtil, namorouse e Seica formou unha familia. Agora vai volver aos seus orixes para ter o seu fillo. Sí, nas cartas, ademais, ela reflexaba a súa pequena añoranza pola súa terra, polas súas raíces. E ao final, sempre remataba con esta frase: saúde e vida, de Castelao. Quen era Castelao? Un home de gran corazón, que loitou por a súa terra. E que sempre dicía: se somos galegos é unha obra de graza da nosa lingua. Aqueles tempos, nai, cando criamos nun futuro mellor para as nosas terras. Falaba de xustiza, de liberdade, de un futuro mellor para Galicia. Por desgraza, os tempos cambiaron moito. A economía vai recuperándose aos poucos e hai máis traballos e as rúas enchéronse de vida. O exilio foi duro, cheo de incertezas, pero agora o futuro é máis prometedor. Por sorte, María poderá criar ao seu fillo nun país en paz, con moitas oportunidades para ele. O regreso tamén será bo para ela. Así poderá estar máis cerca dos seus orixes, da súa familia. A familia é o mellor bálsamo para a alma. Ademais, con este novo membro, a nosa familia, o noso lazo, poderá ser moito máis forte. Sí, filla, un novo comezo para todos. María, xa chegou, filla, xa está aquí. Hola! Ai, que alegría volver a casa. Extrañaba tanto este cheiro, esta luz. A miña nena, que grande está! E que guapa é! Parécese moito a ti. É preciosa, María. Como se chama? Chámase Carmen, como a tía boa. Mamá, quen é esa caixiña de aí? Nada, miña nena, son só cousas vellas. Pero... Mamá, aboa, ti sabes algo disto? Pero... por que non me contaches? E nai, ti sabías diso? O teu avó e máis eu éramos veciños. Coñecíamonos dende nenos e co tempo naceu o amor. Pero as nosas familias eran de bandos opostos e a guerra separounos. Que pasou despois? O teu bisavó tivo que fuxir a Portugal. Alí coñeceu a Amalia e casaron. Eu casei co teu avó e co tempo o dor da separación foise apagando. Sinto, aboa, non tiña nin idea. Non te preocupes, filla. O pasado é pasado. O importante é que agora estamos juntas. E que o teu avó sempre te quixo, a súa maneira. María, perdóame, te vin contarcho hai moito tempo. Pero o medo, o egoísmo, paralizoume. Enténdovos. A guerra fíxovos tomar decisións difíciles. Pero o importante é que agora podemos falar diso, sen rancores.